Darle un mérito enorme a la victoria, porque ganar en estas circunstancias solo lo hacen los buenos equipos de verdad, y es un síntoma positivo, ¿no?, que jugando mal hayamos ganado, ¿no? Como di Quique Setién, non foi o mellor partido do Lugo, pero si houbo o oficio necesario para asegurar 3 puntos que aumentan a 8 a renda sobre o Real Madrid Castela. Outro filial, o Rayo Vallecano B, ofreceu unha férrea resistenza. Durante 20 minutos superou o Lugo. Tivo claras oportunidades que non puideron aproveitar diante de Javi Pita, que se estreaba como titular no Anxo Carro defendendo a portería do Lugo. Como merecía, o Rayo tomou a dianteira. Foi nun córner que non soubo despexar a defensa local e que aproveitou Hugo Fraile. Era o minuto 19. O madrileño marcaba o seu segundo gol da temporada, curiosamente os dous ante o Lugo. Melloraron os de Quique Setién e igualaron nun penalti cometido sobre Iago González. Esta é a acción. Manu, o capitán, non fallou e xa leva 3 de 3 dende os 11 metros no que vai de Liga. Os locais puideron chegar ao descanso con vantaxe se o árbitro non anulase un gol a Iago González ou interpretar falta nesta acción. No segundo tempo xa mandou o Lugo. Tomou a dianteira nunha xogada de estrategia. Córner que toca Selvas e Iván González marca case sobre a liña. É o 10º gol do de Noia, o mellor do Lugo nesta tarde. Sí que é moi importante porque dá puntos, é unha vitoria que o equipo necesitaba e que creo que nos pon nunha situación privilexiada. Contra o final e co rival con 10 xogadores, o Lugo puido ampliar vantaxe. Azcorra non está preciso no envío. O adestrador do Raio non encaixou a derrota deportivamente. O Anxo Carro segue a ser un fortín pro líder.